¿Qué tal, señoras e señores? Son as 6:30 da tarde, como cada tarde estamos cociñando en directo, como cada tarde estamos no A Voltas co Prato. Se ainda non nos seguides nas redes sociais, non o vou ter en conta de momento, Seguídenos, @Voltas co Prato, e están penduradas todas as receitas que facemos todos os días do ano e que hoxe fan dúas cousas, bueno, dous que están aquí. Que pasen, por favor, Begoña e Xulio, un aplauso para eles. Madre mía, é moito obstáculo, Moito obstáculo. Un tropezo cun cubo que había. Pois eres bastante ágil, ti, Sí, sí. Tes unha mobilidade... Mentalmente. Don Xulio Mato volveu de Pamplona. Sí. Que tal en Pamplona? Moi ben, ida por volta, fun ida por volta. Pero fuches traballar. Sí. E os cartos? Os cartos na conta. Non, os cartos... Os cartos... Non eran os cartos para nós, dixo. Sí, home, si, vai che dar algo. Estás apañado. É amarrado. Este é como, sabes que? Como que non topa chollo do seu. É que non me chaman. Claro, é que... Pois a ti non che chaman, os meus cartos non che chaman. Non me chaman nada, non? Vale, Begoña, que tal estás ti? Eu estou ben, así, bueno, levanteime cedísimo e teño moita enerxía, sí. Bueno, que saibades na casa que está un pouco alterado hoxe, Begoña, vale? No. Está un pouco alterada. Imos ver que cociñamos hoxe, a ver que nos trae a nosa queridísima convidada Carmen de Troans en Contis. Hola, son Carmen de Troans Contis. Vou por decir a lasaña de calvacín, bajo un sofrito e volvo todo e botolle un poquinho de arroz. Por botolle un poquinho de eixo rallado, unha capa de calvacín, carne, outra calvacín, despois o queixo. O último, botarlle un pouco de queixo por riba para que gratine esa cousiña que está moi bo. Está riquísimo, tendes que facelo. Un bico para todos. Pois aí estaba Carmen que nos trae esa cabaciña espectacular, A cabaciña, ademais, cantas cabaciñas se dan aquí? Madre mía, centros de kilos. Vos credes que hai máis cabaciñas que galegos? É galegas, ten que haber. Sí, ó. Sí, home, solo cas que se plantan así por cada casa. Solo cas que ten Begoña xa. Madre mía. Xa está a provincia de Pontevedra. É bonita a cabaciña, é bonita. Sí, dase moi ben. Sobre todo dar chatino É rica. Oi, como ves hoxe. Bueno, é rica, dase moi ben. Dase moi ben, sí. Dá moito xogo tamén. É unha planta, tes pon a casa perfectamente. Hai que aproveitala neste tempo, porque estamos no tempo da cabaciña, así que, a ver, Begoña, a mestra das cabaciñas, que é o que vai facer? Mestra das cabaciñas. Deusa das cabaciñas. Por nada, vou facer un rolo de cabaciña, que vai ser como un brazo de xitano, pero en salgado. Moi sinxelo de facer, moi saniño, é riquísimo, Bueno, xa estás o outro. Xa veremos ese niño que é. Porque veo ahora. Escoita, aprendeu a falar. Sí, vendeu moi ben, moi ben. Aprendeu a falar moi Sí, ben, gracias a ti. Ao divulgador gastronómico. Aí está, o divulgador gastronómico da Televisión de Galicia vai preguntar a Xulio que é o que vai Pois facer. eu vou facer unhos roliños, tamén ca cabaciña, voulle meter dentro un ovo separado en xema e clara, aliñados por separado, voulle meter un poquinho de xamón, uns tomatitos, eso vou meter todo no forno para que me calle esa yema e despois voulle facer unha salsiña de queixo para napar todo eso. Peor explicado. Sí, pero máis rico, Que non entendeu? Peor explicado. Entendíchelo. Peor explicado, foi ese. Entendíchelo. Bueno, Carmen pedía unha lasaña, non? Unha lasaña de Pô, meu é cabaciña. case como un canelón, Casi. Vamos velo se ou non. Bueno, cociñamos cabaciña no Voltas co Prato, marchamos con Don Xulio Cabazas Mato. Vamos a ver, veña. A ver. Cabazas non, cabaciña, A cabaza é a mamá. Xo sei, é a mamá. A mamá, Pero bueno, a prima. A mí gústame máis chamarche a ti cabazas e la cabaciñas. Claro, normal. Sí, a mí o que me gusta chamarte a ti non podo dicir na tele. Atención o momento no que dixo que iba a facer canelóns e ten cestos para facer, Sí, pero Ten mira, cestos aquí. mira, dicen que parecía un canelón. No, pois non se parece nada. Está no sentido contrario, xa para empezar. Pero tinda un bicho chisme, non? Bueno, Bueno, vamos a ver, mira. Ímolo deixar. Un pelapatatas. Sí. Unha cabaciña. Sí. Unha tabla. Pousamos e sacamos unha lámina. Acordaste cando levaches unha mao cociñando aquí no programa? Sí, por eso ahora utilizo este pelapatatas. Estaría bonito, verdad, que volver a deixar aí... Bueno, a ver, atende, un cachiño de Xulio. Este vai ser o meu molde, vale? Entón, o que fago, coño unha culler que me colla no bote e botolle un poquinho de aceite en cada un. Ajá. Estás nervioso? No. No, porque este é un plato moi sinxelo, moi bo de facer. Pero bueno, que se é sinxelo e que se xe rico non significa que o vayas facer ben. Sí, vou facer super ben. Vas a sorprender, xa verás. Abrimos o teléfono dos afectados e afectadas polas cabaciñas de Xulio Mato. Ainda non dou tempo a afectar a ninguén. 664-483-419, chamade ao Voltas co Prato, porque ademais hoxe, como sempre, repartimos 100 eurillos, 50 dunha vez e 50 doutra, así que moi atentos e atentas. Xa se trabucou.
É certo, é certo, é certo. Tamén el dixo que iba a facer canelóns. Moi sinxelo, sí, porque mira, isto que che recorda é un canelón, pero poñémoslo de pé. Casi ao sushi, máis que ao canelón. No, é un canelón, mira, Sí, poñémoslle dous para sellar ben o noso borde, vale? Entón vamos facendo así, como se fora unha envoltura, porque vai ir dentro. Sí. O sea, máis sinxelo non pode ser. A ver, Aquí en Galicia... Aquí dentro vai ir queixo, ovos, xamón, tomate. Isto é unha maravilla. En Galicia, se ti lle preguntas á xente que é iso que está facendo o Xulio, vanche dicir máis ben cestiños. Vanche dicir un canelón. Non, vanche dicir cestiños. Bueno. Ou non? A ver quen lle dio de Begoña. É un brazo de gitano salgado. No, pois, a mí sangran os ollos. Pero por que se ten que meter con que son Begoña? canelón. Por que se ten que meter con Begoña? Non sei, ten ganas. Está moi tranquila. Ten ganas de lío, Entón, faz os cestiños, non? Faz os cestiños. Ahora vou separar as xemas das claras. Vale. E despois che vou dicindo como Moi ben, por mentras tanto marchamos con Begoña e elas e cabaciñas. Vamos alá con Begoña. ¡Ole! Mira, mira. ¡Apa! Madre mía. Por favor, os de Panorama, que chamen a Cañotas porque quere cantar, en serio, Sí, quere ou bailar, ou algo. Quere bailar diante dun escenario. Diante non, enriba. Enriba, pois eso. No, Diante ter bailado moito vai máis. acabar bailando diante. Eso sí. Mira, atento, Atento. atenzao. Atención. Isto sí que está bo. Vale. E isto sí que é un brazo de gitano salgado e non os canelóns, que os canelóns non son. Pero bueno. 700 gramos de cabaciña relada. Só che faltou faltarlle o respeto directamente a Rocito de Xulio. Xa lle faltou. Isto sí que está bueno, non é? É que extrañaba xa un pouco. Mira, un pouquiño de sal e 700 gramos de... Cabaciña relada, De non? cabaciña relada, sí, con releina con este rallador. Mima, que pequeno, non Vale. deixache o brazo aí. E agora vamos botar 3 ovos, Ajá. vale? Unha presa de sal, botaches, non? Un pouquiño de sal, sabes? Vale. E agora, por cada ovo vamos botar unha cullerada de fariña, Vale. vale? Aí están as medidas de Begoña Vázquez. Estas medidas son para ti. Xa. Vale. Xa. Eu podo sumar 75 gramos de cada ovo e multiplicalo por 3. Pero, para ti douche as medidas de 3 ovos e unha cullerada de fariña. Se queres outra, volve, Cañotas. Agora un pouquiño de pimenta. Bueno, pois nada, eu xa podo marchar tranquilo para casa, Atención. meterme na cova porque xa levei por A todo. ver, por a non señora, máis, se chama Cañotas, por a non máis. señora, veña. Queres que chame? Sí. Veña. Veña, pois xa que mo di Begoña me está dando por todos os lados, vamos chamar a nosa convidada de hoxe que pase, por favor, Carmen de Troans en Cuntis, un aplauso para ela. Aí van Carmen, ven aí. Hola Carmen, por aquí. Vente por aquí, Carmen, como estás? Moi ben. Benvida ao programa. Gracias. Estás nerviosa? Sí. Ah, sí? Alá o porqué? Ah, por estar aquí na televisión, non? Están máis nerviosos eles porque ti pediches lasaña, pero eles dixeron... Dan igual. Ah, dache igual. Hola, Carmen, que tal? Que tal? Vente, vamos ver de Begoña. Vente, arrímate aquí adiante, Mira. A ver que lle di Begoña. Estou facendo un amoado ca cabaciña. Sí. Relei 700 gramos de cabaciña. E boteille 3 ovos e 3 culleradas de fariña. De fariña, xa te vi. Vale. Entonces, ahora, un pouquiño de sal, un pouquiño de pimenta, e o que sí que lle vou botar é un chorriño de aceite. Así. Moi ben, E este amoado vou nos tirar para facer como se fora un brazo de xitano, como se fora un... Sí, un postre, en vez de pero- ser en postre, claro. pois en salgado. Sí, sí. Entón, botámoslo nun papel de forno, botámoslo así, Tua receita está máis traballada que a de Xuli, pinto Está traballada. Pero vamos a ver. Claro que sí, home, nada que ver. Está moi traballada esta receita, Estuvo relando 700 gramos de cabaciña cun relador enano aí traballando co Mira, brazo, ahora isto xa queda así, queda de maravilla. Pero voulle poñer tamén un pouquiño de cabaciña por arriba para que me faga un pouquiño máis de corpo. Ah, vas colocar as cabaciñas como na tarta de mazá, cando se poñen así por riba. Exacto, sí. Ves? Ah, xa sabía eu. Además Como de rico. controlo, Buah! Queda moi guai. Para. Isto podémoslo ver? Podemos ver isto que fai Begoña? Pero que barbaridade esta, a ver. Picar. Dalle aí. Agora ainda me vou cortar, que estou algo cansada. Pero que máquina, chaval. Mima! Moitos anos de picamento. Carmen. Ti non sei. Eu non. Ti non...
Eu xe seguro que eu non, eh? Non. Non sei. Entón, coloca... Ah, vale, exactamente. Ahora voy colocando. Como a tarta de mazá. Como a tarta de mazá. Para que me lle dé así corpiño e quede bonito, porque as cousas bonitas sempre entran ben por os ollos. Tes netos, Carmen? No, por desgracia Non? Bueno, pois se estiveras, isto era un bo traballo para os netos. Morreu meu fillo. Ai, non me dijas eso. Non me dijas eso, por favor. Xa é moito. Bueno, pois sinto ben, sinto ben. Por veciños de Carmen, que teñen netos, que os poñan a traballar. É que, de verdad. Vamos ver o de Xulio. Home, se queredes... Vamos ver o de Xulio. A ver. Hola, Carmen, benvida. Hola. Xulio Márquez. Bueno, mira, eu vou facer como se fora unha especie... Imagínate que é un canelón, pero posto de pé. Vale? É un cestiño de... Un cestiño de cabaciña. E aquí teño 6 claras e 6 xemas. Como son 6... Bótalle o freno. Carmen, ti sei sincera, que estou aquí. Eso ten pinta de canelón ou de cesto? De cesto. Home, É así? por favor. É así? Os canelóns son moito máis pequenos e alargados, Xulio. Bueno, ti que saberás, tío, que é un canelón. Home, comí moito, non o sei facer para comer cominos. Nada, ti, tantos cubertos de bechamel. Mira, aquí teño as claras que as estou mesturando cun poquinho de queixo do país relado, vale? Vale. Sal e pementa. E aquí teño as xemas que as batín tamén e teñen un poquinho de sal, un poquinho de pementa e unha salsa perris desta, que isto podemos botar ou non, a mí gusta o toquiño que lle dá. Entón, agora, que vou facer é... Picante. Non, non é picante, é así como un poquinho amarga, é moi... O picante non te gusta? Sí. Sí, teño picante, se que estoy... Teño picante, carai, onde vai o picante? Ten picante. Dame un poquinho de picante, hombre. Ten picante. Ti pide que eu douche, mira. Aí está. Un poquinho de picante. Oiches, Carmen, pero de todos os xeitos puxaches así cara un pouco de... Mira. Que che parece algo raro isto que está facendo. Si é raro, pois saberás que... Porque isto queda calladiño, Sí, xema que de raro. con queixo. É raro, verdad. E aquí Eu non nunca voy a vi. botar... Ahora... E mira como va recende ese picantiño, eh? E agora botamos esta yemiña aliñada dentro. Claro. Vai, a clara co queixo, non? Eso é. E a xema un pouquiño aliñada. Eso é, botamos un Vale. poquinho de xamón. Estes tomatiños que teño tamén con sal, pementa e aceite. Pois por primeira vez, señoras e señores, Eso vai ir Xulio... ao forno e vai quedar calladiño de maravilla. Por primeira vez, Xulio está facendo unha receta sana. Vale? Como por primeira vez? Podédela comer sen medo a que lle afecte o corpo. Eu fago sempre comida sana. Sí, exactamente. Carmen, tenche que preguntar cal das dúas que acabas de ver agora, cal che pinta mellor. Cal dirías ti que, bueno, pois que comerías ti na Pintan as casa? dúas ben, Xa, Pintan as dúas pero non hai ben. ningunha que... Aquela está ben. A mía ten Aquela está picante, ben. Carmen. A mía ten Aquela picante. mellor que Xa, esta? xa. Aquela mellor que esta? Pola pinta parece. Mini punto para Begoña Vázquez. Aí está. Moitas gracias. Vouche pedir, Carmen, que vayas á cadeira dos sufridos de Porchamote, vale? Un aplauso para Carmen, que ven de Troans en Cuntis, está connosco. No voltas co prato facendo hoxe cabaciñas. Ui. Atención, porque nos chaman dende Sarria unha experta en cabaciñas. Gema, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Como estás? Moi ben, moi ben. A ver, por que me din que eres unha experta en cabaciñas? Bueno, o experta tampouco. Fago algunhas cousas con cabaciñas. Pero plantarás moitas. Algunhas sí. Algunhas sí planto. Algunhas para ti cantas son? Pois este ano plantei 3 e teño moitas cabaciñas. Carai. Begoña, gañou. Quantas plantou? Que non lle Dixo oído? que 3, non? É que tiña 13. moitísimas. 13, perdón. 13. 3. 3. No, plantei máis. Eu planto algunhas máis porque, claro, para o restaurante me falta. Claro. Bueno, como che gusta facelas a ti, Gema? Pois mira, a plancha están moi boas. Sí. Rebozadas tamén están boas. Sí. En puré, Oh, a crema de cabaciña tamén está moi rica, eh? a crema. Sí, É sí. como é unha cousa parecida á receta que dixo Carmen. Ah. Tamén a fago no forno. Oiches, e hai Así unha un dúbida, pouco parecido. hai unha dúbida, Gema, que ten moita xente en Galicia, que é: pódese conxelar a cabaciña, sí ou non? Pois non sei, eu creo que conxelalas e despois para facer crema únicamente. Eu Ai, para outra cousa non as ves? teño conxelado. Ves, pois esa non é mala idea, eu vou anotar. Bueno, Gema, moitísimas grazas por chamar, un bico moi grande, e xa sabes que podes vir cando queiras ao programa, vale? Vale, gracias a Veña, un bico. Chao, adiós. Hasta loguiño. Chao, hasta loguiño. Creo que Xulio está rematando cos cestos, vexo aquí moi Sí, concentrado, mentira. A ver, que Mira, faz? estou aquí rematando con o meu canelón Ajá. vertical, con o meu canelón vertical. Cesto! Deixe de chamarlle canelón que é un cesto. Ti ves un cesto e ves un canelón vertical. Vale, pero, quer dicir, podes ver cos que non son. Ojalá o dea emplatado despois como un... Bueno, mira. Non vas dar. Mira, o aliño que tiña dos tomates, que Ajá. ten este poquinho de aceite, o jugo do tomate e todo, entón estou botando un poquinho encima de cada un para que
E dentro tiña agora no A forno. ver, canelóns. Verticais. Verticais. Queres ir ao forno, verdad? Mira. Vale. Queredes ir ao forno? Sí, queremos ir ao forno. Parece un peixe, todo escamado. A ver, Begoña, isto vamos a mostrar á xente de Galicia porque isto realmente é moi bonito. Mira. Mira que bonito, Mira que bonito todo, Galicia. Mirade que bonito de Begoña concretamente. De Xulio non está mal, pero de Begoña Mira tamén. que colorido. Bueno, están os dous bonitos. Están os dous bonitos, Están veña. bonitos, sí, Veña, non vos movades. Tempo e temperatura. O meu, sobre uns 180 grados, vale, uns 20 minutos lle fai falta. E o teu? Parecido, uns entre 15 e 20 minutos, 180 grados. Pois, señoras e señores, marchamos aos fornos, dou a voltas co prato. Veña, imos aló. Ala, botadvos aló. Veña. Metedevos no forno. Sí. Veña. E pa dentro. Vai estar aí, e mentras tanto contámoslle a Galicia 4 cousiñas, porque hoxe cociñamos con cabaciña, unha especie de irmá pequena da cabaza, cun 100 de nomes distintos. Mesmo hai quen lle chama cabaza de verán. Polo visto, aos humanos xa lles gustaba plantala hai 8 ou 10.000 anos, e non está claro se é originaria de América ou de Asia. O misterio está servido. O importante é que agora encántanos plantala tamén en Galicia, onde se dá, por certo, que é unha gloria. As temperaturas suaves, sobre todo dende a primavera, favorecen que sexa un dos nosos cultivos estrela. E que facemos coa colleita? Pois o que nos sobran son ideas. As cabaciñas son moi versátiles e case con calquera cousa quedan riquísimas. Probade as nosas receitas de hoxe e xa nos contaredes. Lembrade que sempre están en @voltascoprato nas nosas redes sociais. E aí tamén están as receitas de Begoña, queridísima Vázquez, que hoxe eu creo que a admiro máis que nunca. Non sei por qué. Que faz, Begoña? A ver. Ese movimento. Aí está. Que faz? Nada, cando queiras, eu vou fazer unha maionesa de aguacate. Ai, que rico! Vouno rechear con un pouquiño de queixo crema. Aguacatenesa. Non o iba a decir. Aguacatenesa. Non o iba a decir. Podes dicir, veña. Non o vou a decir. Aguacatenesa. No, Por que, ó? porque non o vou decir. Peña, di, ó. No, cañotas. Pois dalle. Vale, vou facer unha Mayonesa de aguacate. mayonesa de Aguacatenesa. aguacate. Entonces, vamos aquí. Vale, meter aí, non? Vamos a meter aquí, sí. É moi sinxela, un ovo, Vale, aguacate, aceite, un ovo. sal e pimenta, Vale. así. Vou botar un poquinho de sal, así un poquinho. Encántame que Begoña bota todo a rumbo, se dalle igual. Non boto todo a rumbo, sei o que boto. No, sí. A ti parece, cho. A min parecemos. Tío, a mí Pero tes que estar atento. Que precisas? Un papel para limpar as mans. E agora unha turbinadora. Oi, os dos fornos, temos problemas, Xa Temos está. problemas, Begoña. Sacamos do forno. Veña. Vamos ao alá. forno, veña. Xulio Mato, vamos ao forno, veña. Vamos. Veña, abre aí. Begoña, está tranquila, Begoña. Non. Estate tranquila, que está moi agobiada, Begoña. A ver como quedou eso. A ver, Aí va. quietos aquí. Bueno. Oye, quedou moi chulo, quedou moi bonito. Dá gusto velo, mira, fixaros, Canelos verticais Canelos e verticais. tarta de mazá. Que lambón eres. Vamos deixar aos dous que vayan traballar porque Begoña agora vai enrolar. Marchamos con Sí, ela. que tarda Adiós, un Xulio. pouquiño. Vamos con Begoña, veña, que creo... Vamos a enrolar. É que me encanta a música, a selección musical, de verdade, gracias, compañeiras, porque é maravillosa. En serio, encántame. Vas a enrolar iso como se fosse o que dicías, non? Vou limpar a tábua. E teño este plato aquí limpiño. Vale. E vamos coller e facer isto. Plas. Hola! E listo, ves? Como saliu? Hola. Temos a Begoña enrolando, mentras tanto facemos a pregunta de concurso, que neste caso é de Xulio Mato. Que tipo de queixo emprega Xulio para facer a salsa? Xulio, que queixo é? Azul. Estás seguro? Sí. Non é vermello? No. É azul? Sí. Seguro que é azul? Cando veñas explícocho, sei que ves. No, irei, pero é azul, non? Sí. 664-483-419, chamada a voltas co prato. Que tipo de queixo emprega Xulio para facer a salsa? Queixo azul. Vale, moi importante, queixo azul, 50 euriños en xogo. Mira, isto ahora podelo rechear co que queiras, sabes? Co que máis che guste. Eso é queixo crema. Isto é queixo crema. Ostras, vale. Isto poderíalo facer, por exemplo, ahora se queres, podémolo enrollar e podémolo poñer outra vez en quente. Pero ainda está un poquinho de calor e tampouco... A ti como che gusta máis, servilo frío ou quente? A min gusta máis frío. Sí? Sí, pero bueno, tampouco... Sabes, hai que experimentar. Un día falo quente e outro día falo frío. Quer dicir, ainda non fai frío estes días. No, tampouco... Entón podemos comelo frío. Bueno, en Río xa apreta a cousa, Sí? Sí, onta a noite xa apretaba un pouco. Xa Xa facía falta manta. Está cambiando un tempo, xa che damos cadrís, non? No, ainda non, pero bueno, un pouco lle falta. Ben aí o cambio de tempo. Ven aí, pouco nos queda.
Moi ben. Vou E vas colocar botar así. salmón tamén, non é? E voulle botar salmón, sí. Que rico. Si tuvera tempo, colocaría un pouquiño mellor, vale? Pero como temos pouquiño, E gustarálle o salmón a carne? pois esperemos que sí. A ver o que pasa. Se non lle gusta... E ahora vamos a enrollar, mira. Igual temos problemas, Igual temos Mira. problemas. Mira como enrola, Mira, como vamos enrola, como tirando enrola. así. Galicia, mira como enrola. O pano. O truco do pano que xa o fixo algunha vez ca outra, Aí Sí, o tedes. xa o fixen cun brazo de xitano. Sí, sí. 12. Hola. Esto, mira que bonito. Vai, un aplauso para Begoña Vázquez. Un aplauso. Que maravilla. Queda moi chulo, sabes que parece? Que parece? As escamas dun peixe. Sí, así porque, como... mira, además Sí, sí. favoreceme porque é de salmón, entón, mira, vai. Hola, que ben traído, Claro. Que ben traído. Que ben traído. Fixadevos que imaxen é o recheo que é espectacular con salmón, queixo crema e con tomates. Parece que Begoña se postula para ser a vencedora do día de hoxe. Marchamos con Home, Xulio se postula, Mato. desde o principio Vamos con xa Xulio estás. Mato. Vamos con Xulio. Atención, porque Pilar de Foz, que está ao outro lado do teléfono, é ultra mega fan de Xulio Mato. Sí? Non te poñes nerviosa? No, Vale. xa estaba. Pilar, que tal? Boa tarde. Hola, corazón, hola, que Hola, que me Pilar. dades todas as tardes unha alegría moi grande. Bueno, moitísimas gracias, Pilar. Sei que eres moi fan aquí de Xulio. Ai, sí, mira, si é que me manda a comida todas as semanas. A comida ven aquí para Non me digas eso. Sí. O sea, Xulio... Desi llega, nada menos. Vale, voulle contar isto á xente, porque Xulio traballa nunha empresa que o que fai é enviarlle comida á xente. Por dicirlo así. Podelle pedir a Julio a que queira que é riquísimo toda. Gracias, moitas O gracias. sea, que estamos... Gracias a él estou comendo algo. Pilar, non comía Pilar. nada, Julio. Pilar, Moitas gracias, Pilar. Pilar, un segundo. Entón, ti eres a auténtica autorizada para falar da comida de Xulio porque lle aprobas. Eso está claro. Sí. Hasta la muerte. Vale. Hasta la muerte. Por veña, Moitas gracias. Salvoume moito. Pilar, por 50 euriños, veña, vamos alá. Veña, vouche axudar eu, Pilar. Que tipo de queixo emprega Xulio para facer a súa salsa? O queixo azul. Moi ben, 50 euros que marchan para vos. Julio, que faiga e sigas facendo moitas. Eso. Moitas gracias. Mañá, Un bico moi mira, grande. mañá é miércoles e xa teño aquí a túa comida. Para toda Un mico. semana. Bueno. Un mico. Chao. Chao, Gracias por Pilar. chamar. Un abrazo. Chao, Pilar. Chao. Qué maravilla, Sí. Qué maravilla, Mira, ti Qué guai. cando seas maior mandaréche comida, Isto é o que non? levaba, isto é o que leva Mira, o queixo esto azul, leva, non? esto Isto é o leva queixo un azul, o que poquinho de está o caldo que de ve. ave, sí. Vale. E o queixo azul que simplemente o disolvín aí. Ahora estou deixando que reduza hasta Moi que ben. se unha salsiña que me espese un poquinho, ves? Xa casi está. Moi ben, pois, mentras tanto, imos falar con Carmen a ver que nos conta o público. Do voltas co prato, lebro o micro que teño por aquí. Veña, imos alá. Ahora podedes me dar un aplauso cando hai público. Queda moi ben un aplauso. Un aplauso aí que queda moi ben. A ver, Carmen, contame como estás vendo a situación. Está ben, eu vexo-a ben, os dous están... Pero casi estou con este. Ahora estás con Xulio. Casi, sí. Antes estabas con Begoña, ahora con Xulio. Pero por qué? Non sei. Despois, cando te probes, xa te direi. Claro, ti eres mellor de... As cousas hai que probalas, senón... Non nada. Ela falou. Vámola deixar que pense antes de probar. En 2 minutos chámote, vale? Un aplauso tamén para Carmen, que está connosco. Na voltas co prato. Vamos alá, con Xulio Mato. Xulio Matiño. Mira, A ver eses, como lle chamabas ti? Canelóns, canelóns non? verticais. Sí, canelóns Mira, verticais. de pode Xulio ser Mato. ou un pasteliño ou un canelón vertical. Xa. Pero vamos a deixar el pasteliño para que non Xa, caia. está inventando cousas xa, Xulio. No, mira. Aí estades vendo os Mira, dous, mira que boa pinta, Tanto de Begoña Vázquez como de Xulio Mato, que vai levar por riba esa crema ou esa salsa de salsiña. queixo azul. Sí, que mira, se me apagas o lume, isto xa Sí, está. home. Aí está, apajao. Que tal, como ves? Vexo bastante ben, Sí, sí, vexo bastante ben. Pues mira, vamos a Non, poñer un non aquí. son canelóns, pero vexo bastante Son ben. canelóns, como se fora un canelón vertical. Son cuncas, son cestos, son... Bueno, pois son o que queiras ti. Son Bueno. plato gañador. Moi ben, plato gañador. Pois aí estades vendo, os dous, fixadevos no de Begoña Vázquez. Atención na casa, porque as dúas receitas teñen un aspecto maravilloso. Estamos cociñando con cabaciñas, que se dan moito no verán. Vamos ver o que fai tamén a nosa querida Begoña. Hola, Que? Quedouche precioso, Moitas gracias. Quedouche... Ah, vale, isto é a mayonesa de aguacate que lle botaches todo por aquí, non? Sí. Vale, Mira, vale. vese todo o rolo. Bueno, o do Perfecto, rolo, mira. o do rolo por dentro
A ver se yo podemos Mira que mostrar a bonito xente queda. da casa porque o rolo por... Mirad, fixadevos que maravilla, co queixo crema, co salmón, co tomate e ainda por riba con maionesa de aguacate. Un aplauso para a nosa queridísima Begoña Vázquez. E xa que estamos aquí, vamoslle pedir a Carmen que se levante e que veña con nós porque chegou o momento de probar. Un aplauso para ela, veña, vamos alá. Casi non se lleva o primero. Ai, Carmen, que che pasa? Que che pasa? Che pasa, muller? Casi Mira, non se mira, cheve o primero, cañotas. No, verdad? No, Oxe, no. casi no. Carmen, mira que maravilla, Como quedaches? Está ben todo. Está ben todo? Sí. Pois cando queiras, podes empezar a probar. Veña, Ai, Dios adiante. Vamos coa segunda pregunta de concurso cos outros 50 euriños. Que leva o rolo de cabaciña que fixo Begoña Vázquez? Queixo crema e salmón afumado. Queixo, crema e salmón afumado. Xa nos vale con eses Vale, dous. sí, sí. Queixo crema, Queixo, salmón crema afumado. e salmón afumado. Se nos din tamén tomate, tamén nos vale. Tamén Pero nos vale. Se estiveron Queixo, atentos, crema maravilloso. e salmón afumado. 664 48 3419, por favor, chamade 50 euriños en xogo, Aí está. Magali, da Coruña. Magali, que tal? Boa tarde. Hola, buenas tardes. Como estás? Muy bien, ¿qué tal vosotros? Ai, nós estamos de maravilla. Aquí xa ves, comendo sano, pola tarde, en directo. Isto é unha maravilla. Así dá gusto, Magalia. Una maravilla, Ah. además de que están dando unas buenas ideas, de verdad, para el calabacín, que a veces te da tanto la planta que no sabes qué hacer. Pois diso se Sí. trata, é Y para está eso. maravilloso. Para saber que facer con eles. Veña, por 50 euriños, que leva o rolo de cabaciña que fixo Begoña Vázquez? Lleva salmón ahumado, Correcto? queso crema Correcto? y tomate. Bueno, dixo os tres. Y mayonesa Dixo os de tres. tomate también. Dixo os tres. Oiche, a ti quen pensas que vai gañar hoxe? Xa marchou. Dime, dime. Que quen pensas que vai gañar hoxe? Yo creo que los dos están muy bien, Ah, pero claro. me encanta la idea del brazo de gitano. Ah. El brazo de gitano para mí es el mejor. Por minipunto para Begoña, a ver Muchas que le gracias. pasa. Vaya por Dios. Galia. No, les voy a dar el punto a los dos, pero Pues yo os dos. lo voy a probar el brazo de Nada, xa gitano. está, xa está. Un bico moi grande. Moitas gracias por chamar, vale? Igualmente a vosotros, gracias. Veña, chao, que maravilla, Adiós. que maravilla. Que é o que nos gusta, é darlle opcións á xente da casa, que ao final é o que queremos, non? Que a xente vaya sabendo que facer pues, con probe. esta froita de temporada, con estas hortalizas. Carmen, que? Estás pensando? Todo ben. Ah, vale, non o tes claro ainda. No, teño. Ah, telo claro? Teño. Ti, estate tranquila que eu encárgome de que non vayan detrás tú ao salir. No, vale? Non te preocupes. Sinto polos dous, pero Bueno, ajustame máis. Vamos alá. Veña. Carmen, de Troan, sen cuntis. Que tensión. Fixadevos como está agarrado os brazos. Vamos. Nin que tivera unha camisa de forza. Vamos alá, Carmen. Quen gañou a voltas co prato do día de hoxe? Julio. Xulio Mato! Xulio Mato, Xulio Mato, moi ben. Moi ben, moi ben. Aí está o gañador don Xulio Mato. Moitísimas grazas, Carmen, por vir, Moi ben. Un placer, un placer. Parabéns. Bueno, estivo moi apretado, polo que dicía Carmen, pero finalmente gañou Xulio Mato. Todas as receitas, como sempre, onde van estar nas nosas redes sociais en @voltascoprato, queden coa actualidade.